Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, o derradeiro programa de Sempre en Galicia neste 2024. Saudamos con moito cariño a todos os ouvintes, tanto de Bos Aires como de aquí, de todo o Uruguai. Acompáñame Francis Queijo. Que tal, Francis? Moi bons días. Hola, bons días. Como pasache o Nadal máis da noite? Moi ben, coa familia. Bueno, programa especial, decía, de fin de ano, con moitas sorpresas e novedades que iremos desenrolando ao longo desta hora galega de América para o mundo. Se queres mandar un WhatsApp, pois fai, no? O 092-001-232. O tempo a esta hora en Montevideo está soleado, 22 grados de temperatura. En Galicia fai un pouco de frío. A mínima será de 3 grados con choivas. Empezamos. O vindeiro martes será o último día do ano. Un día ideal para facer balance e para pechar ciclos de gratitude. Soltar aquelo que non precisamos e abrirlle as portas ao que está por chegar. Alguén dixo que o futuro é como o horizonte, nunca se alcanza, sempre é mañán. E todo iso con ilusión, porque os anos, cando nacen, son como os nenos. Unha mestura de inocencia, de alegría e de emocións. Pero as festas de fin de ano tamén son un recordatorio porque o amor familiar multiplícase en presencias. Ese amor que cando se dá con cariño ten o poder de curar aquilo que parecía non ter remedio. Tal vez aqueles que amamos xa non estén físicamente, pero viven os nosos recordos que guardamos con cariño. Amigos, estamos xa na antesala da Noitevella, casi doblando a esquina do ano novo.
non moito antes de sentarnos a gozar da tradicional cea e de tomar as simbólicas 12 uvas que, de maneira máxica, nos levan de un ano para outro. Entre o alegre burbuxar das copas, brillan no fondo as ansias dos nosos sonos que están por chogar, mentras apretamos con cariño as mans dos nosos, imaginando a tristura que se pecha no noso interior pola ausencia dos que están lonxe. Este misterio de pasar nun espacio que vai dende o 31 de decembro ao 1 de xaneiro ten tamén algo de provocador, como se quixéramos desafiar as fronteiras do tempo, pasando e tratando de suplir ese camiño hacia o futuro por costumbres como a cea, a familia, as uvas, unha especie de fotografía do que foi, que nos permita ver o que vai a acontecer. Neste ano que nace, este mércores, sempre en Galicia cumprirá 75 anos de vida, as súas festas de diamante. Un aniversario que non pode pasar de largo sin recordar tanta ilusión, tanto traballo, tanta esperanza orientada ao futuro da nosa terra. Durante estes 75 anos hubo un pouco de todo. Sin embargo, xamais se cambiou o rumbo señalado polos nosos devanceiros. Eses seres máxicos e atrevidos naquel tempo de medo, compañeiros e compañeiras que pasaron por aquí e que durante tantos anos puxeron coa súa voz dende os micrófonos da radio unha desmadida e sin límites entrega á causa da nosa terra. Eles e elas son os verdadeiros donos deste aniversario diamante. Con eles e con elas todo, sin eles e sin elas nada sería posible, porque tantos anos coa voz de Galicia prendido ao corazón dos emigrantes, e por que non dicilo, tamén dos uruguayos. Por todo iso, este fin de ano é un momento ideal para decirlle grazas por tanta ilusión. Grazas tamén ao noso patronato, que grazas a súa amparo seguimos adiante alentando a nosa fala e a nosa cultura, amostrando que sempre en Galicia é unha tarefa común que nos incumbe a todos. Amigos, queremos que estos días os abrazos se abracen vostedes á súa xente, que brinden con alegría, que compartan a súa felicidade e que disfruten da chegada deste 2025, deixando atrás todo o negativo, porque o fracaso, se o soubo, tamén é unha oportunidade de empezar outra vez con máis intelixencia. De corazón, amigos, feliz ano novo.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Son as 9:13 minutos aquí en Montevideo, que a 1:13 minutos na Terra. Vostedes saben que, promovido pola Real Academia Galega e a Fundación Barrié, Galiza xa ten a súa palabra do ano. A palabra trátase de cantareira. Deste xeito, a nosa terra rende homenaxe a esas mulleres que mantiveron sempre vivo e enriqueceron o cancioneiro popular e con el o folclore e o idioma do noso país. Curiosamente, a palabra cantareira designa a esas protagonistas do Día das Letras Galegas que este ano, que comeza, claro, 2025, será dedicado á poesía popular. Pero tamén as mulleres que cantan e crean cantigas. O académico Antón Santamariña e tamén a suíza Dorotea Xubar recollen os seus cancioneiros cantos de labor de Nadal, de Reises e ata parrafeos, regueifas e romances. Vamos a ter hoxe aquí algo de todo eso, porque no Nadal levouse a cabo un carballo a chamada Pregón de Nadal, con un pregoeiro especial que xa nos ten acostumbrados a sorprendernos con curiosidades e historias da nosa terra. Pero vamos a compartir esta charla con Xosé Manuel Varela e ca súa filla Icía Varela, que están ao outro lado do teléfono. Xosé Manuel, moi bons días e gracias por atendernos aquí desde Montevideo. Sí, escoitasme, José Manuel. Perfecto, escoito perfecto. Contento coa palabra cantareira, José Manuel? Sí, recolle, como ben comentabas ti, esa presenza, importancia da muller no legado da tradición oral. E tradición que era tremendamente rica porque estaba construída con textos poéticos, con melodías e bailes. Por lo tanto, maior riqueza imposible. José Manuel, pode entenderse un grupo de cantareiras sin a presencia da pandereta? En principio, hoxe en día, en Malpica de Bergantiños, temos unha cantareira, Teresa dos Cucos, que foi mestra da memoria hai uns anos, que non toca pandereta, pero formaba parte de un grupo de Limiñó, a Cores Ponteceso, donde o resto de componentes sí que tocaban a pandeireta, non? Polo tanto, hai que asimilar cantareira e pandereta. De aí, quizáis a palabra que mellor defina ese conxunto sexa de pandeireteira, non? Ajá. Tamén está con nos Icía Varela, a súa filla. É filóloga e fundadora do grupo Arredores e a súa ten actuado con figuras da música como Sés, Mercedes Peón, Budiño e tantos outros. O seu amor polas cantigas galegas esténdese non só na Galicia, senón tamén ali onde reclaman algo do noso, do que facer noso. Icía, estás por aí, verdad? Icía, escoitasme? Bueno, a ver, Xosé Manuel, seguimos contigo. Sí. Bueno, de todos modos, as cantareiras tamén teñen outras manifestacións que non se acompañan de pandereta, non? Por exemplo, cando cantan un canto de reis, como é o que puxemos aí no pregón de Carballo, pois é exclusivamente cantado, non? Non vai acompañado de instrumento, non? Ainda que nos percorridos de cantos de Nadal, de reis que se facían polas aldeas, pois sí que levaban instrumentación, non? Desde gaitas e panderetas, non? Pero elas como informante, cando lle legaron esa
ese canto de Reis, ese canto de Nadal, esas dúas pezas a Dorothy Schubert, fixéronos só cantando, non? Claro. Últimamente estás estudiando moi ben o folclore galego, verdad? Tuvo na miña casa Xavier Díaz e tuvemos falando dese tema de a música popular, de que non se pode perder eso. Xa se perdeu bastante, verdad? Sí, cada vez quedan menos informantes, non? E moitos dos informantes contemporáneos xa non son fonte de auga limpa, non? E, sí, nunca tantos medios se puxeron a hora de rescatar a tradición, non? Pasamos deses recopiladores do século XIX ou mesmo do século XX como Saturnino Cuíñas, que a súa recolleita era a memoria, que despois Adolfo Anta, un dos creadores de Cánticas da Terra, un dos músicos de Cánticas da Terra, pasaba a partitura, pois hoxe en día recóllese con grandes medios, non? Audiovisuais, sonoros. Dorothy Schubert recolleu con un magnetofón, percorreu Galicia con un magnetofón de varios micros, non? E o programa Lalá da Televisión de Galicia contou cun equipo de redacción e cos mellores medios audiovisuais e de recolleita de son cos que se podía contar nese tempo, non? Polo tanto, sí que se está a traballar ben e tamén se está representando ben nos espectáculos e escenarios, non? Xosé Manuel, levas traballado moito sobre a figura de Enrique Labarta Porse. Que lugar ocuparía dentro do folclore galego a figura de ese Quevedo galego? Bueno, parte da súa poética e da súa narrativa ten inspiración popular, non? Por lo tanto, de igual maneira que foi Rosalía no seu momento, que Cantares Gallegos estaba inspirado plenamente no cancioneiro popular, e pois Labarta pois seguía un pouco esa liña, non? De todos modos, el non era un cantareiro, non era un poeta popular, senón un poeta culto inspirado na tradición popular, non? Moitos tipos de estrofas son de orixe popular, e iso non quita que construíse sonetos e outras estrofas de tipo culto, non? Bueno, acabamos de conocer a palabra do ano galega, cantareira. E ti tamén, xunto coa túa filla, sacastedes o tema de cantareira, sei que tes doble alegría, non? Por unha parte, o feito de que a Real Academia haya elixido esa palabra, e pola outra, o feito de haber sacado, xunto con Icía, esa cantareiras. Fálanos un pouco deso. Bueno, pois é un libro que se encargou por Editorial Xerais no Veranxa, un traballo non intensamente, pero un traballo de 6 meses de busca de familiares de informantes, porque escribir sobre as vellas de Mens non era excesivamente difícil, porque tocábanos ao lado da porta da casa e tiñamos un coñecemento de proximidade, non? Pero prescudar sobre Eva Castiñeira de Muxía ou sobre as casas, pois houbo que descubrir unha mina de novo, non? Entón é un libro que se divide en 4 grandes capítulos. O primeiro realiza un percorrido sobre as distintas etapas da poesía popular galega. Estes espazos de mulleres cantareiras das letras son da cuarta etapa, a etapa contemporánea, e despois dedícase un capítulo de maior extensión e menor a eses 3 espacios escollidos pola Academia, non? Que son Mens, que son a Granzón Ozón Muxía, e despois que son a Vila de Igrexa, Concello de Cerceda. 2 localidades da Costa da Morte, como é o caso de Mens, Malpica de Bergantiños e a Granzón Muxía, e despois o interior xa a medio camiño entre Santiago e a Coruña, que sería o Concello de Cerceda, o lugar de a Vila de Igrexa. Entón, o libro realiza un percorrido por esas mulleres elixidas pola Academia para as Letras 2025. Claro que sí. As vellas esas de Mens foron cicais o gromo que puxo a andar os estudiosos do noso folclore. Sí, en concreto elas tamén foron recollidas por Dorothy Schubert, non todas elas, só 3 lles gravou Dorothy,
pero elas marcan un pouco a tendencia, a presenza, o modelo dun grupo de pandereteiras en riba dun escenario. Nunca antes delas chegarán a actuar un número de entre 3 e 5 mulleres con pandereta nun escenario. Era habitual que unha pandereta acompañase un grupo de gaitas, pero nada máis, non? Entón, a partir delas, a partir do ano 71 e 72, que cando soben ao escenario do Teatro Colón, pois marcaron tendencia e agora pois estamos ao mellor en grupos como a Liboria, de 12 pandereteiras encima do escenario, ou as Adofeiras de Salitre, con Xavier Díaz, pois tamén 8, 10, 12 mulleres en riba do escenario. Entón foron elas pioneiras nese sentido. E por outra banda, tamén foron fieis representantes de tocar co puño pechado, que levaron a Bos Aires, a Barcelona, a Bretaña, a Francesa, a Portugal, durante 20 anos, pois levaron esa maneira de tocar propia da Costa da Morte de Bergantiños, mentres que noutros lugares se toca coa man aberta, non? Xa sabíades algo de cantareiras, desta palabra galega, cando se dou o do pregón, ou como surxe? Como surxe que ti fixeras de pregoeiro no pregón de Nadal, Xosé Manuel? Bueno, pois é unha chamada de García Gondar. Entre García Gondar e Xosé Pulmar Gándara tanto nos queren que nos chaman frecuentemente para actividades que les xorden, non? Entón, aproveitando que o 25 era o ano das cantareiras, pois quixo que o pregón pois fose nesa liña, non? Entón, entre estas mulleres, as de Cerceda tiñan cantos de Nadal, e que mellor con pregón de Nadal cun texto que se vai homenaxear no 17 de maio do 25. Xa que falas de Xosé Pulmar Gándara, envíoche por medio de ti un abrazo grande a ese home que din que a súa voz dignificou a figura de Rosalía. Un home a quen queremos moito e con compartimos páxinas tanto nos periódicos como en algunha revista que saliu. Xosé Manuel, a nosa ilusión era que Icía nos cantara algo de ese maneo de mens de que tanto estamos falar en estes momentos. Estamos intentando, non sei se as nosas compañeiras poden lograrlo, tan como operadora en eso. Mientras tanto, seguimos falando. Como estuvo o Nadal en Galicia estos días, Xosé Manuel? Bueno, pois é un Nadal de verán, porque apenas escasa chuvia e calor, e polo menos no tempo de luz. E despois, sí, as tardes noites en Carballo son frías, non? Un Nadal, claro, pois, sen grandes problemáticas, moi festivo, todos os concellos coas súas actividades case prácticamente diarias, con música, con tradición, que é un preludio das letras do ano que ven, non? De a música tradicional vai rebordar por Galicia en todas as provincias, e pola Galicia tamén do exterior, non? E volvendo ás pandereteiras elixidas pola Academia, pois marcaron fito importante na historia cultural de Galicia. Xa comentamos antes esa importancia das vellas de Mens, das pandereteiras de Mens, pero Eva Castiñeira, por exemplo, representa a figura dunha pandereteira, ela e a súa irmá Engracia Castiñeira, foron as dúas pandereteiras que subiron por primeira vez a un escenario con grupo folk. Ajá. Nunca antes un grupo folk, neste caso fora con Milladoiro, nun gran concerto celebrado no pabillón de Deportes de Riazor, pois nunca antes un grupo folk tivera unhas pandereteiras con eles nun escenario, non? Entón, pois, convidaron a Eva e a Engracia Castiñeira e marcou un fito no mundo do música folk. Despois Milladoiro acompañouse de Leilía e outras pandereteiras, non? Claro. E tamén no mundo da regueifa, a melodía, a danza de Eva Castiñeira forma parte importantísima na regueifa contemporánea, sobre todo na regueifa que está a traballar moi forte na zona sur de Galicia, na zona de Vigo, a través da figura de Pinto de Herbón, do regueifeiro, do improvisador Pinto de Herbón, pois colleu esa melodía que tanto lle encantou, escoitouna nun concerto en Padrón, na terra de Rosalía, do grupo Milladoiro, dixo, esta melodía encántame para improvisar, desde
tiña el 16 anos cando escoitou esa melodía nese concerto. Desde aquela, pois, é a melodía base da regueifa contemporánea en Galicia, xunto coas melodías dos regueifeiros bergantiñáns, non? E despois, as casás nunca subiron a ningún escenario. Adolfina Casarrama e Rosa Casarramas nunca actuaron cun grupo folclórico nin cun grupo folk, pero contan cunha riqueza de melodías enorme, porque teñen desde cantos de reis, valses, cantos de Nadal, xotas, muiñeiras, e despois un amplo sobrepasa as súas cantigas, sobrepasa o número de 200 cantigas. Eso é nunha recolleita de 2 horas que lle fixo o Dorote. Se a recolleita fose durante máis días, pois a riqueza de texto sería máis grande, non? Polo tanto, hai 3 perfis totalmente distintos destas mulleres elixidas pola Academia. Unhas son cantareiras que cantaban as mallas no Nadal, e despois Eva Castiñeira subiu por vez primeira cun grupo folk, Milladoiro, tamén publicou un disco xunto co cego Florencio dos Vilares, e despois as Pandereteiras de Mens, que foron as primeiras que actuaron cun grupo folclórico, neste caso, co grupo que as levou polo mundo adiante, que as internacionalizou, que foi a agrupación folclórica Turuxo e o seu mestre Manuel Cajaraville. Xosé Manuel, esa é a importancia destas 3 mulleres, destes grupos, destes espazos de mulleres. Temos unha pregunta para ti que nos chega dende Bos Aires. E di así: que espacio ocupa dentro do folclore o mar? Ben, pois, sempre hai referencias nos textos ao mar, de acordo? Aínda que moitas das representacións, das actuacións, sexan en mallas, enfiadas. No caso de Eva Castiñeira, na súa casa palillábase, de acordo? Entón, pois, eran accións desenvoltas no interior de Muxía, pero tamén se palillaba en Muxía, tamén se palillaba en Camariñas, 2 portos pesqueiros de relevo na costa da Morte, non? Claro. E as pezas recollidas a estas mulleres non teñen un vínculo co mar, pero houve agrupacións ao longo da historia que teñen pezas de ambiente mariñeiro, non? Entón, polo tanto, van estar nas temáticas e tamén nos oficios da xente. As Pandereteiras de Mens, os seus homes, algúns dos seus homes eran mariñeiros, non? Claro. Entón, pois, esa temática ia en estar nos seus textos. Ou eran mariñeiros en Malpica, no mar de Malpica, ou nas costas de Narilla, non? Xosé Manuel, vamos a cortar porque vamos a falar de seguida que contemos a nosa conversa con túa filla Icía Varela para que nos conte cousas e nos cante aquí en vivo para sempre en Galicia. Xosé Manuel, foi un placer falar contigo, desexamos que teñas un bo ano e un bo fin deste, claro que sí. E bueno, a amistad nosa ven xa de algo longo e seguirá, verdad? Un abrazo grande, Xosé Manuel. Graciñas, feliz ano. Fisterra vai na proa, Camariñas vai no mar, Santa Uxía de Ribeira, Pobra do Caramiñal. Eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben, cando non me alumea meu ben. Eses teus ollos, se queres que brilla a lúa, pecha os ollos, meu amor, que mentras os tes abertos a lúa, pensa que hai sol. Eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben, cando non me alumea meu ben. Eses teus ollos, para sardiñas saguiño, para bolos castiñeiras, para rapazas bonitas, Santa Uxía de Ribeira. Eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben, cando non me alumea meu ben. Eses teus ollos, Fisterra vai na proa, Camariñas vai no mar, Santa Uxía de Ribeira, Pobra do Caramiñal. Eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben,
cando non me alumea meu ben. Ese teu sollo, ese teu sollo. Amigos, vamos ás novas de Galicia, mentre Francis está intentando falar con Icía para ponerse en contacto con nos. Vamos a... Francis a comentar as novas de Galicia. As novas de Galicia. Cantareira é palabra do ano, como dixemos, estamos a falar da Real Academia Galega. A palabra do ano 2024 está directamente vencellada coa vindeira celebración do Día das Letras Galegas 2025. Na votación popular promovida pola Real Academia Galega e a Fundación Barrié a través do portal das palabras, impúxose Cantareira, con 25% dos votos. A segunda opción foi máis elixida foi meu, miña. Outra proposta que remite á oralidade que apareceu entre os finalistas como alternativa ao anglicismo bro, apócope de bruter, irmán. A palabra cantareira designa as protagonistas do Día das Letras Galegas 2025, festa que a Real Academia Galega dedicará á poesía popular oral e ás mulleres que cantan e crean cantigas. A celebración do vindeiro 17 de maio personificarase nas figuras de Adolfina e Rosa Casás Rama, oriundas de Cerceda, Eva Castiñeira, oriunda de Muxía, e máis en 3 das 5 pandeireiteiras de Mens, oriundas de Malpica de Bergantiños. Elas son Prudencia e Asunción Garrido Ameigende e Manuela Lema Villar, por seren elas 3 as que faleceron hai máis dunha década como impón este galardón. A editorial Galaxia pecha con publicacións o ano de Luisa Villalta. Narrativa inédita dispersa, con prólogo de Daniel Chapela. Poesía inédita dispersa, en edición de Pilar Pallarés e Miguel Mato, e teatro completo, en edición de Enrique Rabuñal, veñen de saír do prelo da editorial Galaxia para completar o catálogo que pon en valor a multiplicidade da expresión escrita de Luisa Villalta, homenaxeada no Día das Letras Galegas 2024. Cursos de galego para o persoal da saúde. A Xunta ofrecerá no ano 2025 cursos de lingua galega para o personal da saúde co fin de incrementar o seu uso e mellorar a atención aos pacientes que falen este idioma. Puntuarán, ademais, para a carreira profesional co obxectivo de incentivar aos profesionais sanitarios a realizalos. Os conselleiros de Cultura, Lingua e Xuventude e o de Sanidade presentaron as novas medidas que a Xunta porá en marcha nas próximas semanas para incentivar o uso da lingua galega nos hospitais, entre as que destacan estes cursos de galego que o Sergas incluirá en 2025 no seu plan de formación para mellorar a atención a pacientes galego-parlantes. Esta é unha das primeiras accións deseñadas polo goberno galego o amparo do Pacto da Lingua, coa finalidade de impulsar e prestixiar o idioma en diferentes ámbitos da sociedade. A cosmética galega prepara o seu lanzamento baixo o selo Galicia Calidade. O loureiro galego, a resina do piñeiro, a flor do toxo ou a árnica forman parte de fórmulas maxistrais en todo o mundo e agora pretenden polos en valor desde o sector da cosmética galega, fabricando os seus propios produtos. 34 empresas asócianse para potenciar un sector en auxe e enaltecer os cosméticos feitos no país e con materias primas galegas. A cantante violonchela Rosa Cedrón Fernández ingresou na Real Academia Galega de Belas Artes como académica numeraria da sección de música. Así, nun acto celebrado no auditorio do Conservatorio Profesional de Música da Coruña, Cedrón pronunciou un discurso no que destacou que asume a distinción con respecto, responsabilidade e un profundo compromiso. Fixe unha reflexión sobre o futuro da música que actualmente enfróntase a grandes desafíos. Vivimos nun tempo onde a música, que ten a capacidade de trascender o físico e tocar o máis profundo do noso ser, corre o risco de ser reducida a unha simple ferramenta de consumo
e de manipulación social, declarou. Vamos a escoitar Campana de Pau. Direiche unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Direiche unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. Agora tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña nai ciña, como miña nai ninguna. Miña nai ciña, como miña nai ninguna. Que me quentou a cariña, coa caloriña da súa, coa caloriña da súa. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas se vi. Direiche un limón a rolos, na túa porta parou. Direiche un limón a rolos, na túa porta parou. Se o limón quedou prendado, que fará que no tirou? Que fará que no tirou? Ai la lelo, ai la lalo. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan. Bueno, vamos agora a comentar algo do patronato, ¿no? Bom, non temos moitas novas porque o patronato pechou o 23 de decembro, tomaremos vacacións, tamén tomaremos vacacións no Facebook e no Instagram, e si continuaremos facendo a tarefa de subir as audicións á plataforma de YouTube. Ajá. As vacacións serán ata o luns 27 de xaneiro xa do ano 2025, e preparando xa antes nos o día de Castolao, que será o día 30 de xaneiro. E non temos máis novas de... Bueno, pues entonces vamos con máis música, porque música si temos música. Camariñas, que canción máis bonita. María Doceo. Pasar por Camariñas, cantando. O pasar por Camariñas, cantando.
nenas de Camariñas quedan no río lavando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Camariñas, camariñas, xa me vas camariñando. Camariñas, camariñas, xa me vas camariñando. Por unha de Camariñas ando no mundo, ando penando. Por unha de Camariñas ando no mundo penando. Tecen as camariñeiras con os fíos do luar. Tecen as camariñeiras con os fíos do luar. Redes para os seus amores que andan faenando no mar. Redes para os seus amores que andan faenando no mar. Ai, miña Virxen do Carmen, que os mariñeiros vixías. Ai, miña Virxen do Carmen, que os mariñeiros sempre vixías. Non deixes que morran lonxe, lonxe da terra miña. Non deixes que morran lonxe, lonxe da terra miña. Non deixes que morran lonxe, lonxe da terra miña. Non deixes que morran lonxe, lonxe da terra miña. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, por moito que o intentamos, non nos foi posible contactarnos con Icía Varela. Farémonos outro día porque o pai quedou de mandarnos un audio. Ese vamos a telo aquí dentro duns días e pasarémolo, non sei, o domingo que ven. Agora sí, vamoslle comentar o noso corruncho, que ten que ver, por suposto, con Nadal, porque o Nadal en Galicia é como unha época máxica onde o espírito das festas mestúrase coa riqueza das nosas tradicións e, por suposto, coa calor das xuntanzas familiares. Entre
Entre estes personaxes das nosas festas hai un moi curioso que se chama o apalpador. Vamos a falar del. O apalpador é un personaxe moi especial, un xigante carboeiro que baixa das montañas na noite do 24 ou do 31 de decembro para visitar os máis cativos. Apálpalles a barriga para comprobar se están ben alimentados e se se portaron ben durante o ano. Deixalles castañas e ou agasallos. Hoxe contaremosvos para desfrute dese neno que todos levamos dentro unha adaptación do conto titulado O conto do apalpador, de Lúa Sende e Alexandre Míguens, que di así. Todos os anos, ao chegar o frío de outono, o apalpador lémbrase que ten que prepararse para o Nadal e comeza a apañar as castañas que encontra na montaña. Pero houbo un ano no que o apalpador distraérase, entretido como andaba a facer carbón, e non se lembrou disto ata unha semana antes de Nadal. Ai, miña naiciña esqueceume, ai, que non me vai dar tempo. Entón, tomou o saco e saíu correndo para apañar tantas castañas como puidese, aínda que sempre deixando algunhas no chan para que delas medren castiñeiros novos. Despois, volve canso para a súa casa e enseguida queda dormido. O día seguinte, esperta moi cedo e continúa apurado coa súa tarefa. Así pasa os días durante toda a semana, xuntando, cocendo e empaquetando castañas, e máis tallando figuras e xoguetes en madeira, e mercando algúns outros agasallos. Pero o día 24 de decembro o apalpador espertou máis cedo que nunca e traballou tanto, que cando rematou quedouse adormecido debaixo dun arbre. E os trasnos teñen que chamalo. Apalpador, apalpador, esperta, esperta, que hoxe é a cea de Nadal e tes que baixar as vilas e as aldeas para repartir os regalos. E o apalpador lémbrase de repente. Ai, sí, é verdade. Teño que coller xa o saco e baixar ata os vales. Senón, non me vai dar tempo para chegar a todas as casas. Pon os calcetins ao revés, calza 2 zapatos diferentes, viste mal o abrigo e finalmente pon os regalos ás costas e sai a correr da casa cando xa é noite pechada. Mentres, na aldeiña, na maioría das casas, os maiores andan preocupados, xa que non hai moita comida, e os pais teñen que facer de tripas corazón todos os días para poñer algunha cousa a cociñar na pota. Ese día, na cea de Nadal, reparten a comida que conseguiran xuntar, e a cea remata cunha sobremesa que fixo a nai. Aínda así, quedan cun pouquiño de fame e van dormir. E alá vai o apalpador. Os trasnos acompáñano todos contentos, cantando e alumeándolle o camiño con lanternas, dicíndolle onde se encontran as persoas, as raparigas e os rapaces que se portaron ben durante o ano. Indícanlle as casas e o nome dos meniños que viven nelas. Aquí vive Lucía co seu irmán Paulo, e aquí Isabel, Brais e máis Antón. E alá queda Manuel, Antía e Felipe. E o apalpador entra nas casas por onde mellor pode, a través das xanelas, da chimenea ou da porta, achegándose os meniños que están a dormir. Entón, apálpalles a barriga para ver se están ben mantidos, e cando comproba que si, dilles: Así esteades todo o ano. Entón, deixalles ao lado unha presadiña de castañas cocidas e dándolle un bico na testa, deséalles un bo ano vindeiro. Ao día seguinte, din don. Xa é o día de Nadal e soan as campás. Os pequenos espertan e sorpresa! Os nenos máis pobres atopan aos pés da cama un saco enorme
cheo de castañas cocidas. Papá, mamá, o apalpador deixounos un saco grandísimo de castañas. E cando saen da habitación e camiñan pola casa, atopan, agochados, fermosos xoguetes de madeira, tamén agasallo do apalpador. Os pais espertan e non poden crer o que ven. Ao lado da súa cama hai un bonito vestido para a nai, que moito necesitaba, claro, e uns zapatos novos para o pai, ao que tamén lle facían boa falta. Contentos, van contar ao avó o que aconteceu, pero o avó tamén ten cousas que contar. Está sentado na cama e sorrí cunha fermosa bufanda para pôr o pescozo e non se constipar. Foi o apalpador quen nos trouxo todos estes regalos, dille sorrindo o avó. E todos cantan agradecendo ao apalpador os presentes recibidos. Mentres tanto, o apalpador, derreado, durme encima da erva facendo un gran ruído, vestido e ata coa gorra posta. Moi canso, despois de visitar na noite as casas de todos os rapaces e raparigas. E os trasnos e as trasnas, mentres tanto, andan a xogar con el, facéndolle cóxegas no nariz cunhas erviñas. Que bonito conto, foi apropiado para este vilancico. Bueno, amigos, recordo que promovido pola Real Academia Galega e a Fundación Barrié, Galicia xa ten a súa palabra do ano,
Trátase de cantareira, como lles dicía ao principio. Deste xeito, a nosa terra rinde homenaxe a esas mulleres que mantiveron e manteñen, aínda que lonxe tamén. Aquí en Montevideo temos o caso de Lorena Beco e todas as nenas cantareiras de Hijos de Morgadanes, de Alma Galega, do Val Miñor. Todas estas teñen e fixeron un vivo enriquecimento do canzoeiro popular. E con el, claro, o folclore e o idioma do noso país. Como yo dicía antes, curiosamente a palabra cantareira designa as protagonistas que van a ser do Día das Letras Galegas, que este ano comeza, que tamén será dedicado á poesía popular. Entonces, eu pediría a todas as cantareiras que viven en Montevideo, tanto de Alma Galega como de Hijos de Morgadanes, como a propia Lorena, que é unha experta en todo eso, teñen que preparar para o Día das Letras Galegas un canto especial, unha xuntanza entre todas para levar o noso folclore tamén a todos os sitios. Pero tamén hai mulleres que cantan e crean cantigas, como eu dicía antes, esta Dorothea Schubert, que é unha suiza, unha escritora suiza, recolleu no seu cancioneiro todos esos cantos que se cantaban en aldeas, povos e vilas e parroquias, e ata os mismos parrafeos, as regueifas e os romances, como nos contaba Xosé Manuel Varela na nosa entrevista de hoxe. Quédanos moi pouquiño tempo. Quixera, Francis, que me repitas que o patronato está pechado, verdad? O patronato pechou o día 23, porque xa estamos nas festas de Nadal, e abrirá as súas portas o día 27, luns 27 de xaneiro, aínda que nos iremos un pouquiño antes para preparar o día de Castelao o xoves 30 de xaneiro. Así pois que tanto as portas do patronato como o Facebook e o Instagram permanecerán de azueto ata o 27 de xaneiro. Bueno, amigos, solo nos queda desexarlle a todos, como dicía ao principio, un ano ventureiro, un ano novo ventureiro cheo de emocións e sin guerras, que falen os homes e non os misiles. Hasta o domingo que ven, que sean moi felices. Aquí estaremos recordándolle xa o Día de Reis, por suposto con cancións dedicadas tamén aos nenos. Gracias, Francis, hasta o domingo que ven. Ata o domingo, feliz ano novo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.